O Banco de Alimentos prepárase para a primeira recollida solidaria do ano. A actividade levarase a cabo entre mañá e pasado en Pontevedra, Vilagarcía, Cambados, Lalín, Arcade e Marín. En total, nesta edición participarán oito supermercados, de Eroski e Familia. Estamos ya llegando a bajo mínimos porque evidentemente hemos tenido bastante salida estos meses de este segundo trimestre, primer trimestre, y esperemos ahora con esta nueva operación kilo que vamos a hacer este fin de semana que podamos reponer. O obxectivo que se enmarcan dende o Banco de Alimentos é superar os 18.000 kilos recollidos o ano pasado. En canto aos produtos máis demandados, destacan sobre todo cacao, leche, cereales y conserva de pescado. O Banco de Alimentos conseguiu repartir en 2019 preto de 300.000 kilos de comida, unha cantidade coa que se cubriu o 35% das demandas dos máis necesitados. Extraordinario, o sea, llegamos a los números que más o menos nosotros teníamos pensado. Hemos hecho una recogida en toda la provincia de 300.000 kilos y muy bien, muy satisfechos. A pesar dos bos datos registrados no 2019, actualmente o Banco de Alimentos de Pontevedra ten escaseza de produtos de primeira necesidade. Por iso chaman a solidaridade de toda a cidadanía para esta primeira recollida solidaria de 2020.